Viño de converterse nun negocio con moito futuro. Nos últimos 5 anos a produción multiplicouse por 10 e xa hai varias empresas que teñen neste vegetal o seu sustento. Converten as algas nun exquisito manxar que xa está nas cartas dos restaurantes máis elitistas. Unha pequena embarcación servelle a Orlando para gañar a vida recollendo algas. Nos últimos 4 anos sacou miles de kilos, un traballo sacrificado pero con futuro. Traballo bastante pesado porque o precio requiere coller kilos e as cuotas son bastante altas, entonces tens que botar bastante tempo para coller, sabes, aquí 1000 kilos. 1000 kilos, pois hai que movelos. Tradicionalmente as algas utilizáronse para usos agropecuarios e só en épocas de grandes fames para o consumo humano, pero iso cambiou radicalmente. Agora xa son un negocio que vive un momento esperanzador. Desde o ano 93 non parou de medrar e no 2007 xa se consumiron máis de 200 toneladas. Hoxe en día as algas están presentes en moitos e variados produtos. Podemos atopalas en galletas, podemos atopalas en pasta, con lentellas e arroz, en paté e mesmo preparadas para unha ensalada. Está demostrado que son especialmente ricas en fibra e sales minerales. O negocio das algas está en constante evolución, principalmente polo interese da industria conserveira e do sector hostaleiro. Consúmese como se fose unha verdura terrestre, pero en proporcións moito máis pequenas que as verduras terrestres. As algas non deben formar parte máis alá de un 10% da totalidade do plato. Quere dicir, as algas nunca se toman solas, sempre se toman como acompañantes de algo, non? Galicia é unha potencia na produción de algas, pero non así no consumo. A maioría dos clientes das empresas de algas están en Cataluña, no País Vasco e en Madrid. Un cento de traballadores da